43 anos da Festa do Queixo, sempre é unha honra ser pregoeiro da Festa do Queixo, pero hoxe máis, porque, bueno, pois é o homenaxe a Ana, e honrar a Ana é honrarnos a todos nós realmente, non? Falamos dos ollos aí, é un regalo da miña abuela, que conste. Todos nos miramos uns a outros, pero todos estamos donde nace a mirada, non? Aí é o punto. Entonces, cando homenaxeamos a alguén, algún familiar, a algún veciño, a un amigo, a un ser querido, estamos homenaxeándonos a nós mesmos. A vida é un gran misterio, non pouco quero falar do que significa a vida porque é un misterio de infinito ollar, pero o símil mariñeiro que hai, o símil do mar, eu que fui mariñeiro, gústame eso de que todos somos gotas dun mesmo mar. Pero hai gotas que son as gotas dun mesmo océano, pero hai gotas que son océanos en sí mesmas. E é un exemplo para todos, como é o caso de Ana. Por iso, que se lle faz un homenaxe, pois sirve de inspiración, de coraxe para todos. E nutre, sin duda, as xeracións futuras. E falando de nutrir, que pode nutrir máis que un queixo con mel? Mira, hai un eslogan do queixo que di que eu que poñe na Radio Galega, por lo menos, que di que o queixo é o espírito do camiño. Bien, atrás. Ora, mira, a veces facemos eslogans así porque sí, pero eu fixen o camiño de Santiago dende Roncesvalles, descalzo e cun báculo de 4 kilos 900 gramos. Non digo 5 porque non me gusta exagerar. No día 38 pasamos por Arsúa. Foi vístelo todos, foi o Destino Santiago. Eu acompañado da lindísima Lucía Pérez, a que cantou no Festival de Eurovisión, a de que me quiten lo bailao, vale. E con todo o equipo de Destino Santiago. E claro, nós máis ou menos levantámonos sobre as 7 da mañán. E cando chegamos aquí sobre as 2 da tarde e nos puseron un queixo, botiño un chorro de mel, e iso é o espírito, pero vamos, en mayúsculas. Mira, as festas gastronómicas fanse moitas e honrar os alimentos é unha cousa que, a ver, eu nunca pasei fame, nunca tuve, non sei se alguén daqui igual tuvo que pasar fame, non sei, eu desde logo non tuven que atravesar eso. E a veces non somos conscientes do importante que é alimentarse, pero un día iba no coche escoitando a Radio Galega, por supuesto, Galicia por diante. Literal, isto é verdad. Entonces estaban falando, entrevistando a un velliño de Seoane, da lá do Caurel, por a festa do Magosto, estaban así entrevistando. E o vello dixe unha cousa que, carai, que tremeu, que dixeña, que pensas que haya tanta xente aquí no teu pobo, na festa da castaña, non sei que, di el, a castaña había que levala como unha santa por aí, a castaña quitou moita fame, a castaña dounos a vida, pero dixo dunha maneira que é verdade o que di, que, sabes, a min chegoume a alma, claro, a castaña e o queixo, entendes? Porque é que, sabes, parece que non haya que pasar fame para valorar estas cousas. Mira, ahora é o momento de decir «Viva o queixo de Arzúa!» Era o propio. Ben, o queixo este, sin dúbida ninguna, alimentou a Ana, eso está claro. Así. Pero claro, que podo dicir eu de Ana a vos que son de seus veciños, que vos criastes con ela, a Carlos? Que vou a dicir eu dela? A ver, a discografía dela é inmensa. Eu sei o traballo que costa sacar un disco, é tremendo. Sacar un disco é unha obra faraónica, hai que editalo, bueno. Ela ten unha discografía inmensa. Mira, eu escoitei a Ana Quiro en Vancouver. Vancouver é un pobo que está no Pacífico canadiense, así que escoitei a Ana Quiro. Xa se fixo referencia ao idioma. Claro, ela usou un idioma, o noso idioma, que naquela altura
E a mí na Escola das Monxas dixíame, habla usted cristiano, que se naquela altura o idioma non só estaba infravalorado, é que estaba menospreciado, esa era a realidade naquela altura, e ela, bumba, firme, xa se fixo referencia ao feito de ser muller, que eso, estar nun palco, Mira, vou contar un detalle que me contou Kim García. Mira, Kim García foi meu profesor de armonía, e Kim García é baixista e dono tamén, bueno, un dos donos, da París de Noia. A París de Noia, si, sabémoslo todo. Bueno, pois a París de Noia, polo visto que eu non sabía, foi a primeira orquesta que tivo camión remolque palco. O sea, o que teñen todos, ela foi a primeira orquesta que o tuvo. E claro, cando chegaba aos campos da festa, causaba expectación. A xente iba xa pola tarde a ver como se desplegaba todo aquel camión. E Kim García dixíame que todo iba ben hasta que chegaban á festa e coincidían con Ana. Non, isto dixo Quiro, dixi el. Ana Quiro, mi madriña, esta toca con nós. No segundo pase, ahora sí. Claro, eles con toda esa parafernalia, vale, daban o seu pase, pero cando chegaba Ana Quiro, no seu pequeno palco con dúas luces que tiña unha tela que era unha jalleja cun hórreo pintado, puñía todo patas arriba, íbase cargada de lechugas, tomates, grelos, ovos, pero que isto que é? Así que, mira, Ana chamase miña nai, e Ana chamase miña filla. Ana Quiro, estuve con ela traballando nun programa en directo diario. Esta profesión é moi pasional, esta de subirse a un palco, tocar, é moi pasional. A min cando me preguntan, tes traballo hoxe? Non sei, traballo, eu nin traballo, nin estou de vacacións, este é unha forma de vida. Entonces, claro, aí as cousas vívense con moita intensidade. Eu estuve de guionista para ela e a nivel profesional normalmente os presentadores non aprenden o guión. Eles leen, ti escribeslle algo, eles leen máis ou menos e depois improvisan. Ela aprendía todo literalmente e insistía moitísimo en que pasara por lingüista. Bueno, era unha profesional como a copa dun pino. Sabedes que era un programa onde a xente contaba as súas historias duras, e ela implicábase, cousa que os presentadores a maioría non fan. Eles escoitan a historia e son asépticos, pero ela metíase dentro, quería saber a historia con profundidade de cada un dos convidados. E despois, bueno, a nivel personal, que podo dicir? Era tremendamente generosa. Cando todo o equipo, a final de cada temporada íbamos comer a Mera, ali a casa, que hai moitos veciños de Mera, que gracias por virdes de alá. Hai máis de 30, hai sobre 30 veciños de Mera aquí. Un forte aplauso para eles, por favor, porque tamén fixeron este trayecto en vir hasta aquí. E dime. É de Betanzos. Atrás, cuidado con Betanzos. É de Castañeda, claro. Sí. Gracias, Bolivia. Bueno, de Bolivia seguro que escoitaron. Dixeron que mandaron de Argentina. Imagínate. Entonces, bueno, vou a dicir dos capachos. Veña, non iba a dicilo, pero vou a dicir. Mira, a generosidade dela é tan grande que cando chegamos á súa casa, eu, claro, vi unha mesa así, ali encima da piscina, en Mera, en aquel sitio tan fascinante, e vi uns capachos ao lado da mesa. Estes capachos, non, é para botar as cáscaras do marisco. Mi madriña querida, menos mal que non almorcei. Non, xa sei que este detalle, pero é un pouco para mostrar a súa generosidade. Entonces, ahora, ao acabar ahora este pregón, vamos a ver unha estatua dela en bronce que fixo Camilo Seira. Imagínate a responsabilidade esa, verdade, de inmortalizar. E, home, poucas coñecemos, igual non facía falta unha estatua, porque para nós sempre está presente. Iso está así, para nós sempre está presente. Pero penso que é importante, como comentaba antes, para as xeracións futuras, porque este exemplo de superación, non, é un exemplo para todos, este exemplo de coraxe, e a xente poderá preguntar a xente nova, de quen é esa estatua, quen era? E podémoslle contar, mira, esta era Ana Quiro, que naquela altura se foi para Barcelona, dun pobo pequeno. Podémoslle contar moitas cousas, e eles dirán, pois, mira,
ela, o seu secreto cal foi? O seu secreto foi ser ela mesma, e expandeu por o mundo adiante a súa alegría e a súa fortaleza. Pois eu creo que esa estatua é un pouco o que vai a representar para as xeracións futuras, que cada un ten que ser un mesmo. Ahora aquí viña un aplauso, pero bueno, da igual. Bien. E ahora vou a cantar unha canción que é un tanto infantil, pero a mí faime especialmente ilusión cantala aquí. E cantala aquí, diante do escenario. Solo vou usar a voz e a guitarra, así, a peito, Porque é un pouco... é como falar do viño e non probalo, que se estamos falando da potencia de Ana, desa fortaleza, así, sin equipo de sonido ni nada, e poñía todas as patas arriba, pois eu vou coller a guitarra, vou poñer aquí diante e vou cantar a pleno rendimiento. Aí está. E o tema é un tema que é unha infantilada, pero mira, eu non son de terra, eu son de mar. E bueno, o abuelo Antonio morreu no mar, puxeron Antonio por él. Estaba en Terra Nova, en Canadá, e nunha maniobra metese o aparello na hélice. Aí morres nun temporal se se fai a hélice firme co aparello e non tes maniobrabilidade nin goberno, o barco ponse de costado e é cuestión de tempo cunha ola o vire quilla arriba. E el nesas condicións amarrouse, porque ele era o patrón de costa, amarrouse e tirouse cun cuchillo da cociña, tirouse pola popa e entre inmersión e tras inmersión foi cortando o aparello que estaba amarrado na hélice e conseguiu salvar a tripulación. Ele non, porque o frío foi tan brutal que morreu, pero ainda aguantou así algún tempo, pero bueno, pero non aguantou. Entonces, e con 43 anos. Entón, puxeron Antonio por ele. Así que eu son de mar e sempre fun así firme. Pero, cando era pequeno, iba a axudarlle a un labrador, que era José o Dallaso, que nos daba 25 pesetas por axudarlle a él. Sobre todo no verán, a desbullar o millo, cavar patacas, tal. E nós íbamos no tractor por aí, con esas 25 pesetas, depois comprábamos un sobre sorpresa, eso sí. Cantábamos este tema así, cantábamoslo no tractor. E é un pouco o diario vivir dun labrador, dedicado a él. Xa de pequenos era así de ingenioso. Que maravilla, verdad? Que generosa naturaleza con todos nós. Vou coller a guitarra e vou facer isto mesmo, poñer diante e cantar como cando iba no tractor un día dun labrador. Recollelo a sete e aí vou. Recollelo a sete e aí vou.